Saúdos, benvidos. Hoxe imos a falar de emprendemento en feminino, e para eso temos con nós Ana Rodríguez. Ana, benvida. Moitas grazas. Tiñamos pendiente esta entrevista porque remataba 2025 cun recoñecemento importante, non? Premio Comercio Galego na categoría de emprendemento. Correcto. Así acabou o noso 2025. Un premio que ven a recoñecer unha decisión que tomaches un día de dar un xiro e apostar, pois eso, por crear o teu propio negocio. Contame un pouco como foi. Pois nada, eu era traballadora por conta allea e pois un día decidín que eso non me facía suficientemente feliz e apareceu a oportunidade de coller unha froitería que o señor se xubilaba e acollín e logo viñeron todas as cousiñas unha detrás doutra. Era algo que tú tiñas en mente que fuches madurando co tempo ou nos últimos tempos decidiches, bueno, ata aquí aproveitamos a oportunidade? Non tiña nada en mente, o sea, xurxiu e dixen, pois vamos a probar. Mira, en casa hai tradición de emprendemento? Non teño tradición de emprendemento, non. Entonces, que foi o que te levou a ti, a que te empurrou? Eu creo que era a infidelidade que tiña, a infelicidade que tiña no anterior traballo. Entonces, como eso non me facía feliz, pois dixen, hai que cambiar, e apareceu esta oportunidade, como se houvese aparecido outra, apareceu esta en concreto, e foi a que me levou a cambiar. Non só cambiaches de emprego, sino que lle diches unha volta ao negocio que, de algún xeito, herdaches, non? Correcto. O negocio era un negocio totalmente tradicional, de unha froitería de venta diaria, e tiña algo de reparto, pero pouco a pouco fomos innovando un pouquiño para cambiar ese negocio. E facemos a venta a domicilio, e empezamos cas redes sociales, e bueno, innovando un pouquiño todo. Tú de froitería sabías o mesmo que sabemos calquera de nós cando vai comprar, non? Hai algo sabía porque no meu anterior traballo fun frutera unha temporada, entón sabía un pouquiño, pero nada de servir a xente e pouco máis. De negocio non tiña ni idea de nada. Vale, e agora que botas a... Cando comenzas a traballar? Pois fai 3 anos. Vale, agora que botas a vista atrás, como o ves? Eu vexo que foi un bo rodaje nestes 3 anos, que levo moitos aprendizajes. Decides darlle unha volta, ir innovando, ese tema o reparto a domicilio, por exemplo, que é algo que cala moito e que todos andamos con presas, nunca temos tempo para facer nada, menos cando vas a comprar, menos tempo todavía, vas rápido e correndo. Vas facendo unha carteira de clientes que se vai fidelizando, non? Correcto, sí. O do servicio a domicilio, cando eu collín as fruterías, o seu horario era mañá e tarde. Que pasaba? Que eu vía que por a tarde non era 100% rentable abrir, porque o que se facía non era suficiente. Entón decidín cambiar e facer de 9 a 2. Que pasaba? Que había moita xente que de 9 a 2, xente que che quería axudar e quería facerche a compra a ti, non era posible que viñese a esa hora. Entón, aí empezamos a facer pedidos por WhatsApp, deixamos yo donde eles nos digan. O primeiro pedido é un pouco máis complicado porque igual non sei como che gustan os plátanos, non? Entón tú dime, pois gustanme así, e agora xa temos clientes fixos que nos mandan o pedido e gestionamos para poder deixarlo en algún sitio que sea bo para os dous. Ademais da presencia física, entienda. Sí, claro, ademais da presencia física, claro. Isto foi como un extra que surgiu das necesidades máis ben cercanas, que sí que querenche axudar e querenche comprar, pero non hai horario. Pois se unha persona traballa tamén de 9 a 2, non ten momento físico para poder ir á tenda a comprar. Entón, pois fixémolo dese xeito. O negocio físico onde está? O negocio físico temos unha tenda hai 2 en Carballiño e unha en Maside, que é de onde eu son nada. A de Carballiño está unha ao lado do Espiñedo, que é o campo de fútbol, e a outra está no centro de Carballiño. Creo que algo ten que ver tamén o fútbol por aí, o fútbol dos rapaces, con outra iniciativa, non? Sí, bueno, nos patrocinamos o fútbol sala do Carballiño tamén, en vez de darlle unha cuantía económica, pois lle servimos froita todos os fines de semana para rapazas do fútbol, e tamén nas escolas de fútbol de Maside tamén somos patrocinadores e tamén lle servimos a froita os fines de semana. A pesar de que estades na zona de Carballiño, facedes reparto, hoxe estás aquí porque viñeches repartir a Ourense. Iso quere decir que a carteira de clientes vai ampliando, non? Vai ampliando, sí. Nestes últimos 3 anos crecimos. Cada día crecemos un pouquiño. E si chegamos aquí a Ourense, teño varios colegios e algunha residencia aquí en Ourense, e 2 veces á semana nos desplazamos aquí a Ourense.
Hai nada sentábame coa presidenta de AG Ourense, a Asociación de Jóvenes Empresarios, e falaba con ela precisamente de eso, non? Da falta de cultura emprendedora, de que nos animemos a dar o paso e cando teñamos unha idea tratar de poñela en marcha. Tires un exemplo de que cando un se emperra en facer algo funciona. Sí. Eu creo Pero entendo que non foi doado, non? Non o vin como un camiño complicado, porque eu creo que ca ilusión ganas e botándote para adiante. Claro, se o fas con medo, non. Se sale mal, non pasa nada. Eu digo a todo o mundo, tú inténtao. Por intentalo non perdiche nada. Se sale mal, eu digo, se me sale mal, cerro a persiana e a outra cosa. Non pasa nada. Pero hai que ter ilusión e ganas. E socialmente, nadie te anima a emprender. Porque está como... O sea, os teus pais vanche decir emprende. No. No. O sea, é como eu cando vin a segunda tienda, a miña nai dixo, pero, Dios mío, sabes, non che chega ben unha. Cando vin a terceira, pero, por favor, sabes, non é como... O mundo do autónomo non está tan ben visto, porque hai moitas trabas, hai un montón de cousas que atender na que non tes formación, porque tú meteste autónomo e tes que ser de recursos humanos, tes que ser administrativo, tes que facer as compras, as ventas, falar coa gestoría. Entón, tes un montón de cousas que noutra empresa habría unha persona en cada un deses postos, e tú eres a que gestiona todo eso. E como asumes esa formación? Porque ao final tes que ir adquirindo ese tipo de coñecementos. Eso todo valo o que teste que formar, o sea, eu personalmente sí que cando sale un curso que en Carballiño o CCA, bueno, o Centro Comercial Aberto do Carballiño, pois sempre fai algunhas cousiñas, pois eu procuro ir, porque claro, por exemplo, a inteligencia artificial, non? Está aí, e está para axudarnos, pero se non te vas a formar non a vas a poder utilizar. Entón tamén hai que ir e formarse, non se pode esperar que te veñan a formar a túa tienda, tú tes que ir a formarte un pouquiño. Entón eu fui facendo algún curso, preguntando a amigos sobre algúns temas, buscando información e así. Manter un negocio hoxe en día é complicado para un autónomo, ti non só mantés, que o vas multiplicando. Onde está a clave? Como te organizas? Os días... Bueno, primeiro, restando tempo á familia, porque eso está aí. Vale? Tú, para que te poidas dedicar a isto que estou facendo en concreto, sí que lle estás restando tempo a estar cos nenos, sobre todo que é o que máis boto en falta, estar con eles. Eu madrugo moito por a mañá, porque así eles están dormindo, e cando salen do colexio, pois intento estar xa disponible. E a organización na miña empresa en concreto é diaria. Que hai para mañá? Entón, según caixa para mañá, pois organizamos os días. Porque non é moi lineal, o sea, o noso negocio é, pois hoxe igual hai 5 repartos e mañá igual hai 20. Entón non podemos facer un horario... Cantos traballadores tes? Ahora mismo teño 4 chicas e un chico, 5. Apostaches tamén por un modelo que contribúe a que a conciliación deixe de ser unha utopía e sexa unha realidade. Sí. A ver, o do cambio do horario de 9 a 2, eu sabía que se tú tes un horario de 9 a 2, a hora de buscar un traballador vai a ser moito máis doado, porque tú estás facilitando eso, unha conciliación. Eu as 4 chicas que teño teñen fillos e están encantadas, porque deixan os nenos no colexio, veñen, traballan e cando saen, vanos a recoller. Entón, todos felices, eu felices, eles felices, os nenos felices. O premio do que falábamos, ese premio Comercio Galego, na categoría de emprendedor, ti que crees que foi o que valorou no teu caso? Pois eu creo que en concreto foi que en moi pouco espazo de tempo, que son 3 anos, se abriron 3 negocios, que os 3 negocios que collín iban a cerrar por xubilación, o sea, eso... Non eran do mesmo propietario? Non, eran de 3 propietarios diferentes, sí, que se dedicaban ao mismo, pero eran 3 propietarios diferentes. Entonces, esos 3 negocios houberan morto. Entonces, eso se valoraba nese premio. E logo tamén que tiñan mulleres traballando con horario, con unha conciliación boa. E logo a Food Truck, que foi o meu cuarto bebé, que lle digo eu, que é onde... que tamén foi un modelo de innovación de levar froita fora dunha tienda, cortada e preparada para que a xente consuma. Imos a eventos e normalmente neses eventos atopámonos comida rápida, nas food trucks, pero de froita poucas veces teño visto eu eso. Eu non o cheguei a ver, si hai xente que me dixo que hai algún.
Pois nada, empecé a facer para o fútbol para o neno e dixen, pois hai que probalo, porque funcionaba. E entón un día dixenlle ao meu marido, vamos a comprar unha food truck. E que vas vender? Vasitos de fruta. E así, encargueina e foi a cuarta línea de negocio esa, que estamos empezando con ela, ten moi pouquiño tempo, non ten nin un ano agora. Este ano a ver se vamos a empezar o noso primeiro festival en Ourense. Ibache preguntar se xa faceas algún O ano pasado non conseguín facer ningún, porque como a conseguimos ter con nós casi cerca de junio, eran moi pegados os festivais e a organización, eso é con moita antelación, entón non chegamos. E este ano falei coa organización de Ourenfest e vamos a estar aí. Así que estás me dando unha das novidades xa da próxima edición de Ourenfest. Pois verémonos ali. Moitísimas grazas, Ana, por vir, por sentarte aquí e por contarnos que cando se quere e se pon ganas, pódese moitas veces. Moitas gracias. A todos vostedes tamén, como sempre, moitas grazas por estar aí.